Benvidos ao videotutorial do programa Smart Notebook. Unha vez instalamos a última versión do Smart Notebook, aparécenos unha pestana na parte esquerda do noso escritorio que podemos desplegar e aparecen diversas das utilidades que nos ofrece o programa de Smart Notebook. Vamos a comenzar, polo tanto, por estas ferramentas que normalmente utilizaremos cando usemos non o software, senón outras aplicacións, como por exemplo o navegador web. Abrimos o navegador web e, por exemplo, podemos ir a ver unhas imaxes de Xacobo para traballar con elas. Collemos esta xa, por exemplo, ver imaxe tamaño completo, e entón a partir de aquí podemos empezar a traballar. Vamos a ver. Neste caso, este é o cursor. Se pinchamos aquí, nos poderíamos desplazar unha foto, no caso de que estivésemos na pizarra de Smart, pero aquí, como é a página web, non podemos desplazalo. Sin embargo, o que podemos facer si é utilizar o rotulador. O rotulador, eliximos, por exemplo, a cor vermella, e con el o que podemos facer é, por exemplo, escribir, lóxicamente o faríamos co dedo, que sería moito máis doado que facelo agora co rato. Poderíamos sinalar algo que nos interesara, ou ben, pois, poderíamos debuxar, cambiar a cor, etcétera, etcétera. Entón, con esta ferramenta do lápiz podemos utilizar diferentes cores. Sabedes que a pizarra de Smart Notebook ten na parte inferior xa 4 cores predeterminadas. Se colléramos esos rotuladores coa man, mesmo coa man esquerda, pois xa recoñecería a cor e nos daría pois a cor que eliximos. Non necesitaríamos utilizar, repito, o rotulador como tal, simplemente collelo coa man esquerda e coa man dereita, co dedo, debuxaríamos o que quixéramos. Bien, a seguinte ferramenta desta paleta flotante sírvenos para resaltar, para suliñar de alguna maneira, pois, por exemplo, no caso de que tivésemos pois texto ou algo que tivésemos que destacar de alguna maneira. Como na ferramenta do rotulador, aquí podemos usar diversas cores e que nos serve é para destacar cousas importantes na nosa explicación. Ben, a seguinte ferramenta é un borrador. Aquí vedes que hai 3 niveles de grosor do rotulador. Entón, escolleremos o que máis nos interese. Podemos, por exemplo, coller un borrador mediano. Polo tanto, primeiramente facemos un garabato e co borrador, por exemplo, tamaño mediano, pois poderemos borrar
que nos sae mal, borramos. Lóxicamente xa acabades de ver como pulsando co rato no botón dereito podemos borrar todo. Ben, así mesmo na seguinte ferramenta podemos facer frechas que nos servirán tamén para resaltar algunha parte do debuxo, algo que nos interese. Temos tamén diversas opcións para elixir e sempre nos sae recto. Se vos fixades, sempre nos sae recto, porque o programa sempre fará unha liña recta. Ben, da mesma maneira que temos feito estas liñas rectas, tamén podemos facer polígonos ou circunferencias. En este caso, por exemplo, para sinalar o paxaro que fotografiou Xacobo. Ben, vos estaba comentando que agora eu traballo co rato, pero normalmente na nosa pizarra traballaremos co dedo. Polo tanto, como faríamos para usar co rato o botón dereito? Pois moi doado. Imos a esta aplicación de aquí, pulsamos e nos aparece resaltado o botón dereito. Polo tanto, no momento en que nos pulsemos aquí, pois sería como pulsar no noso ordenador o rato o botón dereito. Poderíamos guardar tinta sempre, opcións da capa de tinta, borrar tinta e pechar capa de tinta. Polo tanto, neste caso, se guardáramos tinta, non necesitaríamos borralo para volver aquí como fixemos antes. Guardar tinta sempre. Bueno, pois non nos deixa. Pechar capa de tinta. Bien, agora acabanos de facer unha foto, porque tiñamos pulsado aquí, deberamos de ter desmarcado o rato co botón dereito. Bien, entón continuamos coa seguinte ferramenta, que neste caso é un teclado de ordenador. Parece que non dá saído o teclado. Agora sí. Ben, como vos dicía, supónse que nós estamos traballando cos dedos. Polo tanto, se nós quixésemos escribir un texto de tipo mecanografiado, pois usaríamos esta ferramenta, que é o teclado. Entón, aquí temos diversas opcións, por exemplo, o recoñecemento de palabras. O está pensando. E non o escribe. Moi ben.